A brotación nas vides de Rías Baixas avanza a bo ritmo. As condicións meteorolóxicas dos últimos días favoreceron que algunhas parcelas acaden xa os 50 centímetros. Por agora, a súa evolución é boa. A brotación é boa, eu diría que é moi boa. Quizás dos últimos 3-4 anos, quizás o ano que mellor está brotando. Falo a nivel regular, de homoxéneo, dentro do que son as varas de produción, está brotando moi ben. Os viticultores teñen agora a vista posta no ceo, xa que o tempo é clave no desenvolvemento da vide. Miran de reollo as chuvias que se agardan a partir deste venres. Sí que sería conveniente realizar unha aplicación, sobre todo naquelas parcelas que tamén teñen, digamos, son máis propensas a coller a enfermedade. E si, realizar un tratamento antes das choivas. Despois no resto, pues, bueno, en principio non habería problema en deixar así ese pequeno marxen e tratar cara a finales de semana ou incluso principios da que ven, non? En función de como veñan as previsións. Con todo, recomenda non abusar dos tratamentos, explica que é mellor facer un seguimento do viñedo antes de tomar ningunha decisión. Ir antes de facer calquera aplicación é importante non facelo de forma sistemática, senón sempre antes de realizar cada tratamento, como mínimo, ir a mirar como temos o noso viñedo, non? O ideal, sobre todo ahora cando estamos nestas primeiras fases, incluso en toda a campaña, diría eu, é visitalo periódicamente, mirar a evolución tanto vegetativa como sanitaria do propio viñedo e en función deso decidir, non? Atendendo ao crecemento vexetativo, nestes momentos estánse a aplicar produtos sistémicos para combater o mildio e tamén xofre mollable contra os ácaros.